observan unhas instalacións únicas en Galicia, as do primeiro centro público de despece de produtos cinexéticos que a Deputación de Lugo puxo en marcha na Fonsagrada cun investimento de 650.000 euros. Que é fruto dun traballo de colaboración entre o Concello da Fonsagrada, que aportou os terreos, máis a Deputación de Lugo, non? É unha colaboración entre dúas administracións próximas e que creen que o sector da caza é un sector importante nesta provincia e na zona, creo que é o coto máis grande de Galicia e un dos máis importantes de Galicia. Ademais dos da Fonsagrada, prestará servizo os cazadores dunha dúcia de cotos da provincia e Asturias. Hai xente dos Oscos, hai xente de Ibias, temos xente de Castroverde, xente do Cado, de Baleira. Vai ser o punto de inicio dentro dos tecores de Galicia para poder seguir facendo actuacións deste tipo espalladas polo territorio, de maneira que os produtos de Galicia, os produtos do campo de Galicia teñan cada vez máis valor, señan máis valorados e contribuyan precisamente a que o rural siga vivo. É o precinto que teñen que entrar. O cazador deposita aquí o animal. No centro quedan rexistrados os seus datos e o do coto o que pertence. Aquí se fará o recibimento de todas esas pezas, nos lles pagamos un tanto quilo canal para despois metelos á propia distribución da cadena alimentaria. Os pagos pola carne fanse o propio coto, que investirá os beneficios na mellora da actividade cinexética da zona. Era unha cousa necesaria porque estábanse amañando os jabalíes de forma nas casas en sitios que non eran concretos logo, que non eran axeitados para isto. En Asturias non tenemos nada deste tipo. Por eso dicía que era bueno que en Asturias que copiaran tamén desta iniciativa. O centro ten capacidade para despezar uns 70 animais a semana. Se podería aumentar nun período moi corto porque as instalacións, a verdade é que están bastante sobradas e, bueno, pois sería facer unha cámara maiores para poderme irnos ás 100 ou 100 e pico canales todas as semanas. Na tempada de caza, 7 meses o ano, poderían transformarse máis de 1.800 exemplares para posteriormente comercializar a súa carne envasada ao vacío.